defensa da legalidade. 12 anos, como sabe, con 6 sentenzas, algunhas delas do Tribunal Supremo, que veñen de darlles a razón. Pero aparte destas sentenzas, dos recursos, dos pleitos que interpuxeron, efectivamente presentaron 350 alegacións contra o plan de sectorización, presentaron denuncias diante do Valedor do Pobo, sinaturas máis de 4.000, 500 alegacións contra o proxecto de urbanización, 800 cartas dirixidas á presidencia da Xunta, 40 recursos de reposición, 200 recursos de alzada e mesmo 500 alegacións contra a modificación puntual do plan de ordenación urbana. Vostede coñece, supoño que tan ben como a min, as sentenzas que se teñen dictado, a última de elas foi o día 6 de xullo deste mesmo ano e conclúe unha vez máis dándolle a razón á veciñanza do Cruceiro de Narón no que di efectivamente que ese plan de sectorización é nulo, é ilegal e que ademais o que se fixo, se me permite a señora presidenta, foi unha falcatruada. Unha falcatruada porque, como ben sabe vostede, efectivamente ubicouse unha actividade industrial altamente perigosa, insalubre, contaminante, pois nun solo rústico apto para urbanizar, nun solo rústico que estaba destinado xustamente para usos residenciais. Efectivamente, insisto, son 6 as sentenzas que anulan esta planificación e, por tanto, obrigan á Xunta de Galicia e a todos os responsables públicos e as responsables públicas, efectivamente, a pechar a cementeira que temos ubicada no término municipal de Narón. A nos gustaríanos saber, señora consellera, que vais facer vostede. Si vostede vais a poñer de lado do Tribunal Supremo, da Xustiza, da Veciñanza, da Legalidade, ou si vostede vai a ser rebelde, como é o Partido Popular, en defensa dos intereses empresariais, neste caso, unha grandísima multinacional, e seguir vulnerando os dereitos da veciñanza.